Moi boas tardes, Marcos. Moi boas tardes. Que viñemos facer aquí ao Parque da Telleira? Vai a ser a nova ubicación na vindeira Festa do Esquecemento? Pois en principio non, eu penso que este é un bo sitio para falar, é un sitio fermoso aquí na vila de Xinzo, un sitio ademais que eu estou moi vencellado porque é o barrio da miña familia, e bueno, realmente o que viñamos é un pouquiño a valorar esta edición da Festa do Esquecemento para, bueno, despois dun par de días, despois de haber escoitado moitas opinións, eu penso que estamos en disposición de facer unha valoración. Véselle, aínda que está un chisquiño descoidado, todo hai que dicilo, véselle máis erva da que quedou no Parque do Toural, non? Sí, bueno, no Parque do Toural non había moita erva, tamén non estaba moi coidado, penso que están en proceso de traballar nesa reparación de parques, pero bueno, sí que é certo que nós, sempre que construímos o campamento, tratamos de deixar todo na medida do posible, igual que o collemos, non, no seu momento. Sí que é certo que sempre se pode deteriorar algunha pequeniña parte, pero eu penso que a toda a vila lle compensa ese pequeno traballo a posteriori de reparación da Alameda, pola contra, pois, a vistosidade que crea o campamento. Porque cantos vos xuntastedes ali en Riba do Toural? Pois fomos fin de semana, aproximadamente. Aproximadamente 500 persoas daqui de Xinzo, de arredores, que estivemos construindo e que estivemos facendo vida ali, recreando, pero iso non quere decir que moita máis xente pasou por ali, grupos convidados, grupos musicais. Realmente o campamento eu penso que foi unha das edicións que mellor ambiente tivo e que máis lle gustou a xente para chegarse, pasear, incluso ver ali algún dos actos novidosos que tivemos, como foron esas Olimpiadas, non? Podemos decir que foi a mellor festa do esquecemento da súa historia ou eso é excesivamente pretencioso? Eu penso que non debo ser eu quen diga xustamente iso. De todos os xeitos, sí que é certo que despois de escoitar a diversos sectores, participantes incluso dos primeiros anos, ex-participantes, hostalería, diversos sectores, como a Policía Local, Protección Civil, un largo etcétera tamén de colaboradores, sí que parece que a conclusión é evidente que é, dende logo, unha das mellores edicións ao longo dos anos. Eso simplemente demostra o que sempre decimos, que a tónica desta festa é alcista e que eu penso que vai ser ademais a última festa con interese turístico local. Para a seguinte esperamos ter o interese turístico regional ou galego. Queda algo que mellorar desa festa dende o teu punto de vista? Por suposto. Sempre quedan cousas que mellorar, non tanto de cara ao público, senón tamén moitas veces a nivel interno. Nos somos máis conscientes que o espectador de certos erros, de certos fallos organizativos que a veces son máis pequenos, pero que bueno, que sí que poden ter algunha trascendencia para nós. Nese senso, pois sí, sempre queda seguir traballando en planificar e tratar de organizar todo o máis pronto posible. Na festa, pois tamén seguiremos escoitando opinións, escoitando consellos e traballando por facer unha festa o mellor para todos os socios e tamén para toda a vila. Creo que nesta edición os castrexos estaban un chisco díscolos, non? Ou viuse en varios dos desfiles que corrían moito máis que os romanos. Evidentemente os romanos tiñan que dar esa imaxe de exemplaridade, non? De forzas constituídas, desfilando de xeito uniforme. Os castrexos eran un poquinho máis rebeldes. Pois si, eso é parte do xogo realmente deste esquecemento. Si é certo que os castrexos sempre se organizaron de forma un poquinho máis bárbara, por decirlo de algún xeito, e iso tamén se mostra no desfile. Son desfiles máis salvaxes, son desfiles que van un poquinho máis xuntos, tamén a veces máis rápido en algún dos tramos, pero, bueno, son desfiles que non deixan de ser vistosos, acompañados cos grupos musicales que tamén sempre nos acompañan nestes actos, bueno, nos estamos contentos con ambas partes dos desfiles. Xa está Cabeza traballando na vindeira edición en algunha novidade con respecto ás anteriores ou a esta concretamente? Pois xa está, desde logo estes días, nós que pensamos que íbamos ter un poquinho de descanso, non está sendo así, xa estamos recollendo un montón de ideas, de consellos, e nos mesmos que vimos cousas por aí adiante, que tamén botamos en falta algunhas cousas, pero bueno, tampouco quero adiantar nada porque sería precipitarse moito, pero bueno, sí que algunha cousiña nos gustaría intentar recuperar ese circo romano que levamos un par de edicións tamén sen traer, que tamén é un atractivo moi grande. Seguiremos potenciando as Olimpiadas, visto que esta primeira edición saliron tan ben, con moita participación dos socios e, sobre todo, ca xente que se achegou, que se foi apelotonando, foi se acumulando alrededor desas Olimpiadas, porque realmente gustaban, e entonces recolleremos tamén eso para seguirlas impulsando. Eu, personalmente, se me permites, botei de menos
un chisquiño de unha certa didáctica, non? Sobre todo para os máis cativos, é dicir, de contar un pouquiño máis o que é a historia do esquecemento, por todos nós coñecidas, pero mellor unhas aulas para cativos, contándolle, pois, bueno, quen son uns, quen son outros, como xurdiu esta festa, cal era o entorno histórico no que se deu, quen, bueno, non sei, quen era o emperador que nese momento estaba, non sei, foi un simple comentario que fago. Pois desde logo pareceme unha gran idea que recollemos. Sí que é certo que nesta edición, durante os propios días da festa, non houbo ningún taller didáctico, non, por así decirlo, enfocados aos máis pequenos, pero, bueno, nós durante o curso pues, tratamos sempre na medida do posible de acudir aos coles, de traballar tamén con campamentos. Na semana pasada, e sen ir máis lonxe, o campamento do Viso pues, estuvo facendo unha visita ao campamento, estuvo tamén aprendendo un pouquiño pues eso que comentábamos, non? De todos os xeitos, sí que é certo que recollemos tamén esa idea, seguimos apuntando e cada vez sigue crecendo máis a lista de ideas. Claro. Como era o día a día no campamento? Pois o día a día no campamento empezaba moi cedo e acababa moi tarde. Moi cedo e acababa moi tarde, porque está claro que ao ser tanta xente que participa, hai moitos rapaces novos, pero tamén hai xente pois, dun apartado máis familiar, máis veteranos, que pois, buscan outro tipo de cousas nestas recreacións. Dende a primeira hora da mañá, eu penso que desde as 9, tanto sábado como domingo, Toña Márquez, que foi premiada este ano cos premios Bispo Idacio, estivo ao pé do cañón repartindo ese caldo tan famoso dela para axudar aos máis novos, sobre todo, a que continuasen a festa e pudesen terminala nas mellores condicións. E había algún tipo de organización por parte da Festa do Esquecemento, da asociación que presides, algún tipo de calendario do día, non? Ás 9 temos que estar facendo isto, ás 11 temos que estar facendo isto, por riba do que é o programa festivo, non? Quero dicir, a organización interna do campamento como tal, sí. Ou era un pouquiño... Realmente o programa da festa é o que marca os tempos. Nos ao ter un desfile, por exemplo, venres, ao ter un desfile ás 11:30, pues, todos os grupos son conscientes de que teñen que cear un pouquiño máis pronto ese día, non? Para poder chegar ao tempo. Ao final, son moitos anos, a maioría dos grupos pues, son máis de un, de dous, máis de 10, moitos tamén anos participando, son dinámicas que están moi acollidas, son dinámicas que non fai falta explicar, de todos os xeitos, pues, sempre estamos pendientes, sobre todo os grupos máis novos, para que sean conscientes e que non se lles pase o tempo pues, para poder ou ben participar en algún dos actos ou ben disfrutar en condicións de algún dos apartados máis interesantes da festa. Non vai a mudar a historia, non? Seguiron gañando os romanos. Así queda, non? Non vai haber ninguna variación con respecto ao anterior. Precisamente, falando un chisquiño deso, xa para rematar, este tipo de festas que son con programas de algún xeito moi parecidos uns anos a outros, non corren a veces o risco de ser, pois, máis do mesmo? Sí, non che falta razón tamén o que comentas. O que ocorre é que tamén moita xente é descoñecedora tamén de que existen este tipo de eventos, de recreacións históricas. Eu que estou convencido de que todo aquel que ve un ano que volve a vir. O que leva vindo, o que veu o primeiro ano, segue vindo hoxe, o que veu por primeira vez nesta edición, estou convencido de que virá a seguinte. Sí que pode que sexa certo que algún apartado concreto pues, sexa repetitivo, porque ao final tamén nos mesmos estamos obligados a facer algún acto concreto que lle dá sentido a este evento, pero a espectacularidade dos mesmos e o sentimento co que disfrutamos penso que merece a pena e que é como se cada ano fose o primeiro. Moi ben, pois moitas gracias por atendernos, Marcos. Gracias a vos.